Porque é curioso, pero esa maneira de facer os plurais, non? Para varios é parecido ao portugués, pero non acaba de ser. É parecido a como se fala en algunhas partes de Galicia, pero tampouco acaba de ser. Sí. É un idioma particular. É diferente. É un idioma particular. Completamente diferente. Por isso digo que é uma lástima que o deixemos perder. Pois, porque é que é moi diferente. Por lo menos registrado quedará. Oye, eu vou a Portugal e me entendo con portugueses, pero é que vou a Francia e o Nacio Ferrereño me axuda tamén. Porque como ten tantas mezclas, ali é parlé. Sí. Que parrá. Fíjate. Por exemplo. Tú fíjate. Pero, iso por exemplo. Pero hai moitos bellos exemplos. O que pasa é que a mí non me faen xa, porque a miña cabeza non está xa para a historia. Pero hai moitos exemplos que ello me ayudaron. Toda a xente que parrábamos o ferrereño, digamos. A xente que coñecemos o ferrereño, que parrábamos o ferrereño, nos valía, tal esa historia nos valía moito. Ahora de sair aquí, en Francia, que yo estaba en Francia, como ya se había ido a outro sitio, me valía en outro sitio. En Italia tamén, porque Italia é máis parecido ainda, non? Pero en Francia, que non é tan parecido, que é un idioma máis, non é tan latino como outros, como por exemplo italiano, ou portugués ou tal, nos servía muitas cosas para agarrar a millar cos que non eran ferrereños. Sí, señor. O ferrereño é que tiene una riqueza enorme. Este dialecto nazo, yo diría que estoy muy enamorado de él, ¿no? Y lo digo con mucha pasión. Pero es verdad. Tiene una riqueza enorme. Por la mezcla de palabras que tiene. Porque tú estás diciendo, no se parece a gallego, no se parece a portugués, no se parece a castellano, no se parece... Sí, parecese a todos y al mismo tiempo tiene cosas que no. Se mezclan todos. Sí, se mezcla con todas. Pero, sí. Y claro, yo que tengo aquí, voy agarrando. Y agarro las cosas. Por ejemplo, en Cataluña. También hay algunas. También hay muchas cosas que yo he estado en Cataluña y también hay muchas cosas que también me agarraba a ellas y decía, coño, si esto es esto. Porque salía pensando en los ferrereños. Que tiene una riqueza muy grande, brazo directo. Lo que pasa es que, yo no sé por qué, no ha habido forma de que ninguém se haya interesado o mundo por ele. É moi, moi, moi... Sabe, moi pouco que se tenga coñido. Moi pequeno, claro. Esa é a base de que... É complicado. De que isto non funcione. Esa é a base de que isto non funcione. Sempre dito que muerde, a xente, cando queren despreciarlo, dice, é que isto non parra ninguén, se estamos cuatro gatos, está... Digo, eso é o problema. Por iso non vale. Porque se perde ser Ferreira fora a Madrid, que tuvera este... A forma de parrar que temos, non? Sí, como se parraba no mundo entero. Pero como é Ferreira, que son cuatro, pois non se parra. Esa é a cosa da gracia. Non vale por outra cosa. É por iso que non vale, non é por outra cosa que non vale. É así mesmo. É por iso que non vale. É así mesmo. E é muita pena que non ensinem as crianças. É isso? Claro, é muita pena. Pero é sempre mesmo. Ocurre aquí. A maioria dos alcaldes que estão vindo aquí son de alcaldes, ou é o mestre que vem da puta da mãe, ou é o médico que vem de não sei de onde, ou é do lugar, agora se acha assim, agora está sendo gente do lugar. Pero ninguém sabe parar o ferrereño. Ninguém sabe parar-lo. E não por interés. Que eu me mato com ele, agora vem um sobrinho meu e é um alcalde. Está em Cáceres, de veterinário. Vem, quando tem que fazer alguma coisa, justamente vem. Pero... Haz tu ciclo, se vaya corriendo. No le pase de mucho cariño, o ferrereño, porque aquí ni se pae, ni se amoe, ni se sermono, ni se tiros, parra o ferrereño. No le pase de mucho cariño, poco interés para el pobre. Ah, sí, pero al final, nos quedamos un fin, pero no es que no, ni hacemos nada. Y como te digo, yo ya faz 8, 10 o 15 años, que tú estabas en un chao de gigante, ¿no? Estaba en la Casa de Cultura, para que os chapos aprendera, e os pais non ponen interés nenhum. E eu me cansé. Porque claro, te cansas. Porque se tu sigues indo un día, e outro día, e outro día, e outro día, e non ves interés por parte de ninguén, fui ao final e dices, bueno, para que me estoy matando e aquí, para que me estoy... Non a romper a cabeza, porque a miña cabeza non se vai a romper xa, porque está máis que rota, pero... Vamos.
Sí, claro, cando non se ve un claro, un retorno, no, polo menos claro, con, claro, con claro. Polo menos con cariño e claro. Con, e con no, con algo da rendición. Fixemos algo que fixemos cando fixemos a mirar o teatro, ese que fixemos un teatro. E cando fixemos ese teatro, pois pouco ben o ben o fin, oye. E non tiñen para ir papéis do teatro. Sí. E fixemos ese teatro e a xente sí acudir. Toda a xente foi a vermos. Unha vez fixemos na Casa da Cultura, outra vez fixemos aí a Campo Aberto, en o Ayuntamento, detrás do Ayuntamento hai un recinto ali onde subo o recreo co chopos. E fixemos ali. E viñeron xente de Valencia, de Santiago, de Cidillo, a vermos. E aquilo a mí me ilusionou dunha maneira aquilo que andaba nun pezó. Pero claro, ves que non hai, por a parte de quen tiña que ser, pois é cousa que tiña que ser o Ayuntamento. O Ayuntamento era o que tiña que promocionar isto, non é isto? Sí, as propias, os propios pais, os propios... Sí, a xente, pero sí, a xente. Os pais, a maioría somos analfabetos. Si o que barramos o Ferreño, a maioría somos analfabetos. E o analfabetismo que vos trae? Que as cousas nazas non valen. Os analfabetos, as cousas dun non valen nunca. Sempre estamos a mirar o outro. Sempre. É un problema. É un problema. Sempre é assim. E nos, vos igual, vas non ter tirado o seu trabalho, vas a mirar algo, porque vos ha descriado a mirar outro ambiente, pero o asunto do analfabetismo trae isto, a pérdida de muitas cousas que teñen moito interés que non le pon que interés. Pois estou dando unha clase de Ferreño, pero non é unha equivocación. Non sei se vai lembrar. Vale. Para nós vale moito, pero vale moito. E esperemos que para outras persoas que poidan despois acceder aos materiais e poidan estudar o caso, tamén sirva, si sí, señor. E isto que hai, é un puño demasiado pasivo, pero bueno, é o que hai. A mí pareceme perfecto. E sí, señor. E é un puño demasiado pasivo, pero é cine.